Meis segue desentrañando aos poucos a súa historia. Unha vez máis, o pasado da vila topou nele Mario Gallego Rei, a persoa indicada para recompilar os datos, documentos e personaxes que marcaron o devir da localidade. Como el mesmo indica, non hai historia pequena, nin tampouco lugar sen historia. Hai un tempo unha persona dixo que como un concello tan pequeno eu quería sacarlle tanta historia. Eu digo o mesmo que dixo un gran poeta que dixo Meis non é pequeno, solamente que ti non eres capaz de imaginar nada grande. O cronista local leva 2 anos afondando na presenza en Meis de varias ordes de cabalería na Baixa Idade Media. Toda esa investigación deu como froito a súa última publicación, A Cruz e a Espada. Había tempo que eu sabía que, moita xente de Meis coñece de que aquí que estuveran os ordes militares, sobre todo os templarios, pero casi non había ningún documento que atestiguara estas novas que había, e todo iso que me propuxen, porque era algo que era pouco coñecido tamén na xente de aquí de Meis, pois o que me propuxen é precisamente esta historia que sí que sale que oralmente, pero que estuvera un pouco documentada para darlle viso, lóxicamente, da realidade. Gallego Rei tamén investigou sobre aquelas construccións nas que as ordes militares deixaron pegada e que, a excepción da Armenteira, que nunca estivo en mans dos templarios, no resto da vila son moitas as construccións vinculadas con eles, por exemplo, a igrexa de Mosteiro. Fixeron da capela de Nosa Señora de Mosteiro, o que ten varias, Nosa Señora de Nogueira, Nosa Señora da Concepción, Nosa Señora de Nosa Señora Ximais, ven en moitísimos documentos así, pois resulta que fixeron desta capela como o seu centro neurálxico. O novo libro de Mario Gallego pode conseguirse de balde na Casa do Concello. O autor, por certo, xa avanzou que está a traballar na súa vindeira publicación centrada desta volta no patrimonio artístico e monumental do Concello.